Hola, somos Asier, Valeria e Abraham, alumnado de quinto e sexto do CEI San Ramón de Moeche, e hoxe imos contarvos o conto da festa non desexada. Esperamos que vos guste e estade ben atentos. Había unha vez un neno que lle encantaba a Samaín e estaba moi entusiasmado porque o día seguinte xa sería ese día tan desexado. Mañá será ese día tan desexado. Irei cun traxe de vampiro e farei unha cabaza dun espantallo. Farei a mellor cabaza e será a gañadora do concurso. Ese día, o neno, que se chamaba Lucas, non pegou ollo polos nervios, e o bruxo Abraham estaba pensando na súa árbore como disfrazarse para o Samaín. Creo que esta disfrace non é de ninguén, así que collereina para darlle unha sorpresa aos nenas e nenas do cole. Ao día seguinte, Lucas espertou. Foi cara onde debería estar o disfrace, pero o traxe xa non estaba. Onde está o meu disfrace? O bruxo Abraham xa collera o disfrace de Lucas e o guardara na súa árbore. Lucas foi ao cole, pintou a cabaza de vampiro xa que non tiña o seu traxe, xogou unha clase e no patio, cando ia comer as castañas, apareceu o disfrace no patio de infantil, nunha árbore na cal vivía o bruxo Abraham. Mira onde está o meu disfrace. Seguro que foi o bruxo Abraham facendo das súas polo Samaín. Imposible, eu collino dunha árbore, dunha casa no cal non había ninguén. Xa sei, ti veñeches pola noite cando todo o mundo estaba dormindo. Sinto, pero non tiña disfrace, pensei que sería boa idea. Sendo así, deixoche desfilar con el, xa que a min non me fai falta. En serio, moitas grazas, cando acabo de fie, doucho e así podemos facer xuntos a miña cabaza de espantallo. Paréceme genial. Os dous xuntos realizaron a cabaza de espantallo e o resultado dun traballo en equipo foi gañar o premio, o cal era un conto chamado A festa do Samaín, o cal tiña 346 páxinas. E descubriron que o traballo en equipo sempre teve resultado. Desde esa data xa foron inseparables, facían todo xuntos e até descubriron que cumprían o mesmo día. Parece que foi antes cando nos coñecimos no Samaín. Temos que deixarnos de pelearnos e compartir. Colorín colorado, este conto está rematado.